o tempo non como ano pasado. Bueno, unha vez máis, un ano máis, o segundo aniversario do fallecemento do noso compañeiro Carmelo, reúnenos aquí e aquí ademais enfrente desa monstruosidade que temos aí, do que el loitou e do que está loitando alá onde este, porque nós sabemos que así é e así será hasta que eso remate por irse a donde ten que ir. Pero nós estamos aquí para recoñecer, para facerlle un pequeno homenaxe e recoñecer o seu traballo, que non foi calquer cousa, foi algo que nos deixou un legado moi importante, un traballo que el fixo e un traballo que nos deixou para seguir continuando, porque Carmelo, coa súa constancia, o seu traballo, botámolo moitísimo de menos, sobre todo nas horas da reunión, cando temos unha reunión e cando temos que botar a andar un traballo, porque el facía da noite día e traballaba constantemente. Pero además de ser constante, era unha persoa que sabía moverse ben e tiña contactos, era unha persoa que valía moito porque tiña moito vuelo, levaba moitos anos en estes temas, era unha persoa moi comprometida, de fai moitos anos, de toda a vida, moi comprometida, e tamén teño que decir, reconocer unha vez máis, que creo que xa dixen o ano pasado, pero teño que volverlo a decir, tiña unha muller, unha compañeira especial, porque non solamente se comprometía Carmelo, sino que ela tamén era unha persoa comprometida e sigue o sendo. Por lo tanto, gracias a Vitoria por ser como é, gracias a Carmelo donde estés por ser como eres, recordámoste, querémoste, seguiremos traballando e ti seguirás vivo con nós mentras a nosa batalla siga adiante. Ti estarás vivo con nós e en o noso traballo. Gracias Carmelo e gracias familia de Carmelo. Ahora ten a palabra Eliseo Zaera. Bon día a todos. Ben, estamos conmemorando o pasamento o segundo cabodano do pasamento de noso ben querido Carmelo. Eu penso que non son momentos de moitos discursos, porque é difícil, o que sí son momentos de sentimentos. Eso non fai falta para hacer esforzos para velos nas caras, nos que me precedeu en falar, e bueno, non digamos a familia. E os sentimentos son moi difíciles de expresar, é complicado, non sei, penso eu. Hai que ter algo especial para conxugar sentimentos con exposición deles, con discurso, non? Nese sentido teño que decirvos, xa o habredes leído o mellor, pero un acerto nesta conxunción, nesta engarte de sentimentos e expresión verbal, témolo no Diario de Ferrol de onte, na páxina 12, unha efeméride preciosa, que vos recomendo ler, que non nos leerades, eu xa o leí 2 ou 3 veces, do noso compañeiro José Torregrosa. Pero claro, para facer eso hai que ser poeta, aparte de todo o que poida sentir cada quen, expresalo ten que ser obra de un artista, de un poeta como é José Torregrosa, a que lle agradezco esta expresión que tuvo nese párrafo que digo. E bueno, pois recordar e sobre todo afirmar cada vez máis a mensaxe que nos deixou Carmelo, ese traballo continuo que xa recordou Marina, esa dedicación día e noite, ese que cando chegábamos a unha reunión que faltaban cousas que non sabíamos como íbamos a recoller todos os datos necesarios para seguir presentando nas instancias, no tema judicial, no tema das prensas, dos medios, etc., que pouco caso nos facía moitas veces, certo? Pois estaba sempre Carmelo cos seus voluminosos informes, cos seus datos recollidos de unha noite de traballo, etc., etc. Bueno, isto é unha realidade, penso que nos ten que mover a todos a
a facer o mesmo non é posible, porque non temos esa capacidade, non temos esa forza moitas veces, pero sí a intentar mellorar, superar e seguir, porque eu estou convencido, un dos máis convencidos, bueno, dos máis convencidos, non? De que esta loita rematará para ben de todos, non só para o orgullo noso, que non temos por que estar orgullosos, pero sí para ben de toda a ciudadanía con esta planta fora da ría, que é o noso obxectivo. Gracias. Ben, é un pouco como decían os compañeiros, hoxe estamos aquí para mostrar o noso reconocimiento e gratitud a un compañeiro, a un amigo, que era Carmelo. E creo que debemos sempre resaltar os valores que tiña Carmelo, a súa xenerosidade, a súa sencillez e a súa tenacidade, que dende moi novo amosou un espírito de rebeldía e de compromiso para conseguir un mundo máis xusto, máis libre, máis igualitario e sempre a favor dos máis débiles. Fai 10 anos que comezamos unha pelea, unha loita dura en contra da instalación no interior da ría de Ferrol da planta de gas e que durante os últimos 8 anos da súa vida dedicou día e noite a este traballo. Hoxe podíamos manter unha pequena conversa con el para decirlle como nos vai e cales son os retos que temos por diante. Xa verás, Carmelo, que a amenaza de Reganosa sigue aí, que a morea de postos de traballo que en algún momento os seus promotores nos decían esfumáronse. E demais, hoxe estamos nunha situación de crisis profunda que afecta ao mundo do traballo e que foi provocado precisamente por os especuladores e que nesa olán e ancho do Estado español encheron de cemento. E Reganosa non é máis ni menos que un exemplo desa especulación. Reganosa sigue adiante e a destrucción da ría tamén. Sabería Carmelo hoxe que a produción de gas de Reganosa vai disminuindo paulativamente e amostra e demostra unha vez máis o que xa intuía, a falsedade dos datos aportados polos seus promotores. E si ben é certo que a seguridade, o dereito á vida, da legalidade e da ría é fundamental, pero hoxe se demostra tamén que esa planta é totalmente innecesaria. Carmelo tamén ten que saber e saberá que seguimos o seu delegado, que seguimos todos aquí facéndolle frente a esa amenaza, que todos os frentes precisamente desa amenaza están abertos e que en este 10º aniversario vamos continuar e desenvolvendo o seu legado. E así seguiremos porque nosotros non nos resignamos, queremos deixar ás novas xeneracións un ambiente, un entorno habitable sin amenazas. E creo que tamén conseguiremos que ese espírito de rebeldía que levaba adiante Carmelo chegue a fructificar e a cristalizar para impedir que esos sectores que hoxe dominan o presente e o futuro noso deixen de facelo. Por todo elo, Carmelo, gracias infinitas, gracias a familia de Carmelo e gracias a Vitoria. Moitas gracias. A continuación